días na cidade. Tras un longo sono, a primeira que esperta di: quero ver que hai abaixo na cidade. E por que non dormimos un pouco máis? Eu voume. Hai que decidir quen baixa primeiro. Tócame a mí. Non dixo nada. Oxe, tócame a mí. A outra vez, funda e última. Sempre pensando na cidade. Vou eu. Entón, erguese un coro de voces. Discuten, enfádanse, pelexan. E desde a nube unha pinga cae no zapato que a lúa perdeu. Ela pensa que un príncipe antes ou despois lle vai devolver. Dúas pingas van de cruceiro nas barcas dos pés de Óscar, que atopa tempo mentres vai traballar para facer unha viaxe. Que as pingas viaxan como vagas nos ollos dos crocodilos de Sinai, que en vez escaparates nunha ciudad elegante da cidade. Catro pingas voan entre bolboretas sobre a cabeza de un xío que soña con voar. Cinco pingas marchan ao volante dos vehículos de Mario e Miriam. Seis pingas esvaran sobre o pelo dos gatos que Tiago recolleu. El sen pedir axuda, oína sempre deles. Sete pingas limpan a coada de Ximena que lava roupa con toda clase de chuvias. Oito pingas salpican os peixes de Celín que os leva de paseo desde o acuario ao mar. Nove pingas velan para os ratos do espectáculo de Diego que hoxe vai chegar tarde a súa escena. Dez pingas caen entre as moedas do piato de Brais. Coa chuvia remata o lecer. Ao banco ten que volver. Chove. Para contalas hai que apurar. Evapóranse. Volven á nube. A primeira que vai dormir di: en canto espeste, vou ver que hai abaixo na cidade.